Fixente, queres? Cha, Home, xa... Espera que ferva a auga, non? non idiota. En galego non se di té. A forma correcta é cha. Ah, pon aí o ordenata, que hoxe estrena un capítulo novo do Capitán XZ. Ponto 1. O aparello chámase ordenador ou computador. Ponto 2. Dice Capitán GZ. Pois os do programa din XZ. Son uns bailáns. Así nunca van dar saído do lixo. Pois, está repurantiño hoxe, Creo que non é moito pedir que tentemos falar con algo de corrección. Se os mozos e mozas galego falantes non cuidamos da nosa lingua, que non vai facer por nós, Namoráchete dunha rapaz de filoloxía galega, non? É tan riquiña. Mira para radio, revolucionario. Mira para radio, pon comunicando. Non saímos do lixo, nin falta que fai. Non saímos do lixo, sabes, chorbo, isto é o que hai. Mira para radio, hippie do carallo. Mira para radio, pon comunicando. Non saímos do lixo, nin falta que fai. Non saímos do lixo, sabes, chorbo, isto é o que hai. Boas noites, espectadores da Telejaita, e benvidos ao noso espazo de debate. Esta noite imos tratar o tema da lingua. Temos por unha banda a representante de hispano-galaicos bilingües por la gracia de Dios, a señorita Glenda Pozas. Muy buenas noches, ¿qué tal? E no bando contrario, que non inimigo, temos a un representante do estudantado nacionalista que aboga pola independencia, iso sí, de xeito pacífico. ¡Máis enérxico! Adrián Brandán. Saúde e revolución. Vayamos abrindo o debate. Poderían compartir a súa opinión sobre o decreto do galego? Ben, os mozos e mozas galegos... Señorita Pozas. Pues mire, ¿yo qué quiere que le diga? A mí me parece que este es un paso tímido, eso sí, pero en una dirección adecuada. Porque así los hispano-galaicos tenemos libertad. Liberdade, pero iso que queren é marxinar o galego. Libertad, caballerete, libertad. ¿Usted quiere hablar gallego? Pues hable gallego. Pero con las vacas, los perros, las gallinas, nadie le va a decir nadiña, ¿eh? ¿Qué pasa? Que si hay personas humanas que no saben hablar gallego, pues lo normal es que cojamos la lengua oficial que todo el mundo conoce, que es el castellano. Pero se eu non entendo castellano, que é? Pues si usted no entiende castellano, aparte de ser un puto galleguista, usted es un normal. Pero, moderador, que interveña aquí, que esta acaba de insultarme. Ah, ¿usted cómo sabe eso? ¿No decía que no entendía el castellano? Carajo, amiguito, mire cómo cayó. A verdade é que sí. Semella que o noso debate xa ten unha clara vencedora. Pero pola momia de Lenin! Isto é unha farsa! Este tipo é unha bruxa! Unha lercha! Bilingües dinse, e despois todo en castellano! Bilingüe, que cora deste de bilingüe? Deixas o independentismo para militar en hispano-gallegos bilingües. Toleache, Adrián, toleache. Que che fixo a Glenda Pozas? Maravillas, Iago. Maravillas.
Capitán XZ, Capitán XZ. Tiñamos que falar con vostede urxentemente. A ver, que foi agora? Nada en concreto, é só que o país está bastante mal. E non é que desprecemos os seus consellos, Tiendaos libre. Eso que igual podía usar os seus superpoderes dun xeito un pouco máis... O que queremos dicir é que hai tantos problemas que se cadra era ben empregarse un xisquiño máis a fondo. Sí, camaradas, tedes razón. Debería buscar un axudante. E a continuación Telejaita convidos a que escachen coa risa con... Os Gallejos! Humor do país. Que tal? Estamos todos xa? Pois veñemos comezar, vale? Silencio! Silencio, por favor! Que fan? Pero isto non é o curso do Celta. Non, é o curso do Celga. Do Celga. Ten que perdoar, É que nos mandaron os do paro, Nós moi listos non somos. Xa, pero non pasa nada que para iso estamos aquí. Para aprender a falar o noso idioma correctamente. Ai, pois iso está moi bien. Moi bien, moi bien, moi bien. Xa é lá unha che de tempo que tiñamos gana de aprender o castellano. Ah, non, pero que é un curso de galego, Aprender o gallego! Pero quen vai necesitar semejante cousa? Pois mira, os vosos compañeiros veñen de outros países de Europa para aprender a falalo. Hai que estar ocioso, cara. Pois a min pareceme moi bien. A vida enseñoume que cantos máis idiomas sepa unha persoa, moito mellor. Moi ben, iso sí que é unha actitude constructiva, home. Continúe, Xosé, por favor. Porque eu antes iba ao puticlub e só vía mozas do país ou brasileiras. E as vas entendendo. Pero agora, con tanta rusa, rumano, carajo 29, que che empezan a falar e vai ti saber se non se están cajando na nai que te pariu. Vale, veña, mellor comezamos a primeira clase, sí? Abran o libro polo tema 1, que é o de saúdos. Tedes un exemplo aí que pon... Como está vostede, cabaleiro? Cadio... Perdón, isto non era un curso de gallego? Sí, claro. Usted perdoe, pero eso non é gallego. Gallego é o que falamos nós, o de toda a vida. E iso non se lle parece nadita. Xa, pero é que vos empregades un rexistro así como... máis coloquial. Coloquial, cara! Nós falamos igual de bien que o presidente da Xunta. Sí, claro, eso é innegable tamén, pero... A ver, Xosé, a vostede non lle gustaría aprender o seu idioma así dun xeito máis elegante, incluso poético? Como os maricón. Que? Ai, mira, Maruxa, son un señor maricón. A bufé, gostas da miña garabato? Que non che sai, caralho! Bueno, non será para tanto, Que non te van a lembrar maricón do pueblo! A mí non me chames maricón, Manu, xa, por favor, garden a compostura ou saian da miña clase, Esta clase é unha mierda. O gallego non hai que aprendelo, cada un o fala como quere e punto. Queres dicir hola? Pois dis. Hola. Oh, buenos días, mon de Dios. Por favor, non apuntedes iso, non, nin caso, E se queres dicir adiós, pois dis. Adiós. Ou hasta luego, se queres tirar dicir. Vale, se quero dicir, somos un par de brutáns, violentos, reaccionarios, macacos que ainda por riba se enorgullecen da súa propia ignorancia, que digo, Somos gallegos! Adrián Brandán, estudante e revolucionario! Os mozos e mozas galegos non podemos cruzarnos de brazos ante as continuas agresións que está a recibir a nosa lingua. É unha situación tan grave que chegou o momento de que todas as asociacións universitarias
esquezamos as nosas diferenzas e camiñemos unidos. É por iso que reivindicamos, de xeito pacífico, máis enérxico, que a lingua propia da Galiza é o galego, e que obviamente debe ser utilizada en todos os ámbitos, seguindo a normativa De mínimos. Reintegracionista. oficial. Como? No. Como? Fascista. Fascista, no. Amiga, no tío! A lingua está sobredimensionada. Non nego a súa importancia, ollo. Está ben utilizala sempre que se queira. Pero non debe impoñerse nunca os demais. Defender a lingua está ben, pero tanto como para separar as persoas. Eu penso que non. Que opinas ti, compañeira? Eu opino, compañeiro, que ou te baixas e empezas a utilizar a lingua, ou vas que p*** que te pariu. Ola, amantes da cultura. Hoxe imos coñecer un pouco mellor a grande promesa da poesía galega, Nélida Silveira. Nélida Silveira chamou a atención da crítica co seu primeiro poemario O soño inquedo do carallo. Pois é unha poesía feminista, galeguista, internacionalista, basicamente todo o que acabe en ista. Bueno, non menos fascista, machista, trase, garase, personaxe. Onde atopa a súa inspiración? Pois de todo o canto me rodea. Encántame observar a xente. É algo que recomendo porque podes aprender moitísimo simplemente ollando aos demais. O segundo traballo de Nélida foi o que a consagrou definitivamente como a poetisa, o célebre e multipremiado poemario 19 cantigas de amor e un carallo como a un brazo, ao que seguiría o non menos exitoso 4 conas para un carallán. Nélida, cal foi o momento máis fermoso da súa carreira? Pois sen dúbida, unha viaxe que fixemos un grupo de poetas galegos a Palestina para levar a nosa poesía á xente máis necesitada. Que maravilla. E así afundiu o carallo no mar da noite, como a un collón de cemento. Nélida, observamos na súa poesía certa repetición temática. Xa sabe a que nos referimos. Non caio, non. Ben, en fin, non puidemos evitar decatarnos de que hai un elemento anatómico que xa sabe que tende a... Non sei. Debe venir de muy lejos, de unos 250 millones de millas. Naturalmente, tenemos curiosidad por saber de dónde viene. De otro planeta. Se puede decir que somos vecinos. Es harto difícil para nosotros. Os haches birras? Ui, birras, que ordinario, serán cervezas, non? Non me toquen os huevos, eh? A tipa pasou de ti, non é? Totalmente. Entón o da que falar ben na casa acabouse, non? Cada un fale como lle pete. O importante é entenderse, entendes? Eu sí, pero moita xente non entende, empezando polos políticos. Es que van a entender. Es non entenden nada de nada. Nin o Zapatero, nin o Feijóo. O Rajoy. Ese entende. She's crazy like a fool.